En inglés, What's your name? My name is Maroa. francés, Como el Tito Pérez. Adna. alemán, Lia heißt du. Ich heiße Laura. e noutras linguas europeas. Os alumnos de terceiro de primaria do CEIPO Grupo tiveron ocasión de achegarse a numerosos idiomas a través das actividades organizadas polo Concello de Ribeira para conmemorar o Día Europeo das Linguas. A xornada comezou cunha visita á biblioteca na que puideron achegarse novamente a obra de Carlos Casares a través das portadas das súas publicacións. A continuación, os pequenos tomaron as rendas das actividades coa lectura de diversos fragmentos do Principiño en varios idiomas. Aproveitamos para montar unha pequena exposición das caras dos libros de Carlos Casares para seguir a conmemoración do 17 de maio, nos parece interesante que ao longo de todo o ano se siga, e ademais aproveitando que Casares foi o tradutor, o gran tradutor, o tradutor do Principiño, entón nada máis ha caído para esta conmemoración do Día das Linguas Europeas que esa traducción para galego do Principiño. E despois fixemos unhas pouquiñas actividades, con a axuda dun auxiliar de biblioteca, tamén, en varios idiomas, ler un pequeno parágrafo do Principiño. Esta aproximación ás distintas linguas resultou do máis enriquecedora para os cativos que, lonxe de prexuizos, animáronse a falar e a tentar entender linguas que apenas coñecen. Sí que se atrevían, non con ousadía, senón con esa valentía que dá saber os idiomas, que é unha cousa bonita, porque eles sí que saben. A xornada rematou cunha visita guiada á exposición colectiva Expresións Diversas, que permanecerá no Centro Cultural Lustres Rivas ata o próximo 14 de outubro.